El lobo nunca dormirá en la misma cama con el cordero. Pero de algo estoy seguro. Si conseguimos que una generación, una sola generación, crezca libre en España, ya nadie les podrá arrancar nunca la libertad. Moi boa tarde a todas e a todos. E a todos, moi boa tarde. Un placer, como non podía ser de outro xeito, estar hoxe aquí con todas e con todos vos nesta gala de clausura deste festival que coloca, como outras moitas cousas, a Allariz nun mapa cheo de luz, porque Allariz é iso, é un orgullo do país. E é chegar a Allariz é chegar casi a unha película de ciencia ficción, porque está todo perfecto, maravilloso, precioso, pero o mellor de todo é que non é un decorado, porque é unha vila espectacular, onde vive un pobo alaricano maravilloso, que habita xente espectacular, chea de creatividade, que acolle a Cubilla a este festival internacional de cine, curtametraxes, de comedia, rir. E ese verbo rir é xa maravilloso. Non sei que os parece a vos, pero enche o corpo de enerxía e queres botar a rir a cachón. E se vos parece, para comezar a facer un quencemento inicial, non sei se estaredes preparadas e preparados mesmo, pode ser que escachemos coa risa, e poida ser que os esfínteres non nos funcionen e non respondan, pero non vos preocupedes que sempre hai algún produto químico, e falando de produtos químicos,
públicos tamén quero facer fincapé en que este festival é completamente ecolóxico, un exemplo para o mundo. Así que, só xa por iso, o Festival RIR merece ter trascendencia cósmica, porque ademais é respetuoso co medio ambiente e máis nestes momentos que estamos vivindo, que, por certo, queremos máis verde e non queremos unha Galicia negra. Así que lumes nunca máis. E por iso tamén o Festival RIR é importante nese aspecto. Verde de verdade, non pintada, de verdade, como a Allariz, que é bonita e fermosa porque é auténtica, non está feita de papel maché nin nada parecido. Ben, e como vos dicía, ese verbo rir que leva o nome deste festival, Festival Internacional, insisto no de internacional, porque iso ademais dalle moita sona e dalle moita importancia. Ben, rir, así que se vos parece, falábamos diso de que igual nos fallaban os esfínteres, pero non vos preocupedes porque sempre hai solución e ademais nos aquí tamén sabemos neste país de humidade, e a humidade moitas veces é boa que mesmo deixa agromar seres vivos. Ben, daquela imos facer o seguinte. A ver se o conseguimos. Temos que conseguir que este auditorio ría en conxunto a cachón e demostrar como fixo un bioquímico, catedrático de bioquímica da Universidade de Maryland, que eso está en Estados Unidos. O tipo tiña unha cabeza moi grande, era moi inteligente. Creo que sigue vivo, porque isto fixo alá polos anos 90 do século pasado. Robert Proine dixo, atención, vou intentar non ler, que a risa é un balbucido lúdico, instintivo, contagioso, e ademais ven agora unha cousa moi interesante, de control inconsciente, é dicir, controlámoslo pero inconscientemente, que é unha maravilla, poder controlarlo de maneira inconsciente ou involuntario, e que renace sobre todo e se reproduce en colectivo. Entón, como temos aquí un colectivo maravilloso, imos facer o seguinte: para provocar ese riso, ni nos vamos facer cóxigas ni nada disso, non nos temos nin que tocar. Simplemente, a ver, se vos queredes tocar, tocádevos. Se queredes entrar en contacto físico, facedio. Sei que hai crianzas, pero se queredes intercambiar fluidos, tamén podedelo facer, xa que antes falamos dos esfínteres, que igual non nos podedes controlar. Ben, entón, ímolo facer simplemente con contacto visual. E imos intentar facer contacto visual con quen temos a nosa beira, con quen temos ao lado, pero ten que ser así, un contacto visual non podedes ir, podelo facer de dous xeitos. Podedes ir aos poucos e facer ese contacto visual, ou podedes ir a toda hostia, e facer ese contacto visual. E entón, aí o que temos que buscar é, nese contacto visual, que medre, que agrome a risa primeiro. E logo podemos cambiar o contacto visual con outra persoa e tamén deixar que agrome a risa. Que agrome a risa, que siga agromando, que vaya máis para arriba, como se fora unha aceleración constante, chegamos á gargallada final colectiva. Intentarémolo, ou que? Seremos capaces. Es que son secretaria deste catedrático de Maryland. E me dixo, Allariz, pois faime un test de laboratorio. Ben, facémolo. Eu non teño que mirar, pero baixo aquí, ai que teño un sitio. Esperade, que eu si. Ben, facémolo. Estades preparadas e preparados por ali atrás? Queredes viño ou licor café? Esto tamén axuda, Non ten, pero non pasa, precisamente, mira, voume sentar. Que susto. A ver, facémolo. Que? Podes mirar para atrás tamén. Ai, que esperreche. Podes mirar para atrás, se queres. Ai, que esperreche. Iba a subir polas escaleiras, pero non sei se subir por aquí, xa me... Están por alá, si me... Ben, eu creo que máis ou menos conseguímolo. Non, que vos parece? Fixémolo, verdade? Ben, ese riso colectivo, esa gargallada, case gargallada máxima, ben, esa enerxía que traslada a gargallada, a risa, é unha enerxía maravillosa, chea de positividade. E se non vos importa e vos parece ben, gustaríame mandar esa enerxía positiva, esa forza que estades transmitindo vos e que estades agasallando e entregando, mandala desde aquí a Palestina, a Gaza. Igual que o vosso bater de palmas.
fronte á súa destrucción, nos temos a nosa construcción. É unha gran construcción, é a risa colectiva, é esa enerxía que transmite. Chea, como vos digo, de enerxía positiva, e que vos, coa vosa xenerosidade, co voso corazón grande e potente, fixesedes posible que chegara, porque eu digo vos que pasou Paderna de Allariz, pasou Xunqueira da Ambía, e xa está camiño Gaza. Así que, por elas, por eles, esta risa colectiva chea de positividade fronte á súa destrucción, a nosa construcción masiva en forma de risa. Ben, é iso, como vos dicía, un placer moi grande para min estar hoxe aquí, neste Festival RIR. Ademais, eu tiven a sorte porque aquí hai unha xente no equipo que é maravillosa, que é inconsciente de todo, que é unha pasada, e que hai 3 anos deronme o premio RIR contigo. Eu, por favor, por eso quería rir con vos, porque xa que riron comigo, rir con vos, así en colectivo. Entón, síntome moi afortunada, para min é unha sorte, un orgullo poder estar aquí hoxe, ademais, tendo que pilotar esta nave. A ver se chegamos ben, ao final. A ver onde aterramos, tamén vos lo digo. Ben, isto por unha banda. Por outra banda, este festival é un festival internacional. Creo que iso tamén, como vos dicía, yo repetín, creo que é a quinta vez que o digo, que internacional. Porque aquí participaron curtas máis aló do Padornelo, máis aló de Pedrafita, é dicir, de España. Hubo curtas tamén de Uruguai, de Bélxica, de Honduras. Que maravillo tamén poñer de referencia aí eses países como Honduras, dos que nos chega pouca información, pero aquí, grazas ao Festival RIR, chega esa creatividade que tamén sae e agroma de países como de Honduras, de Centroamérica. Ben, entón, é internacional. E ao mesmo tempo que é internacional, nós tamén somos moi internacionais, porque as galegas e os galegos espallámonos polo mundo, pero porque ademais ás veces non somos conscientes, ou non deixan, ou non queren que o sexamos, do valor e do potencial que ten a nosa propia lingua, o galego, non? Entón, ás veces, pensamos que o galego só vale para comunicarnos entre nós, pero que va, se o galego temos o galego internacional, podemos falar con Angola, Mozambique, Brasil, Portugal, evidentemente, que ven sendo o noso sur, pero que ademais eu descubrín así, fozando un pouco, que o galego ten aínda, ten moitísimas cousas, hai unha cousa que non ten, tempos compostos. Tempos compostos non ten. Pero tamén para que imos andar compoñendo verbos. Que parvada é esa? Deixámonos como está, xa está. Ben, conxugámonos, pero non nos compoñemos. Compoñemos a ensalada ou outras cousas, pero non os verbos. Ben, entón, descubrín que, falando de ensaladas, falando de comida, descubrín que o galego é como un bolo preñado, que dentro do idioma hai máis idiomas metidos, non? Dentro do galego. Quer dicir, que ao fin e ao cabo, eso que che din, que o galego podes ir a todas partes do mundo. O galego non é que é internacional, é que tamén é cósmico. Ben, porque, por exemplo, entón empecé a pensar, digo, ruso, Nikis Kenataska, por exemplo. Nikis Kenataska, iso é ruso. Wolof, vai tomar polo cu. Iso é Wolof. É o que vos digo, xaponés, se te din que chofan, se non chofan, non chofan. Eso é xaponés de toda a vida. Non sei se do sur ou do norte, pero é xaponés. Que máis estou... alemán, por favor. Non me estraje la faja. Que o teres que dicir con un pouco cara de mala hostia. E logo temos tamén facendo unha homenaxe a Palestina, temos árabe. Déxame jamela no Japón. Déxame jamela no Japón. Eu creo que demostramos con isto que o galego tamén é internacional como o Festival RIR. Tamén é internacional. E vale para todo. É unha pasada. Non só vale para dar discursos oficiais, non só vale para contarnos trapalladas, non, vale para moitísimas cousas. Vale para todo, combina con todo e vale para calquera época do ano. O único que hai que facer é falalo, botar a lingua para fora. Vos non vos digo nada porque sei que hai xente de fora, porque isto é internacional, pero se hai xente de fora, pois por favor xa veredes. Probade co galego e tamén aprendede galego. Unha maravilla. Ben, o mellor xeito de facer co galego é usalo, é empregalo, é falalo. E hai outra cousa que quería poñer de manifesto, de referencia aquí, tamén, con este orgullo patrio que me está saindo, a máis da lingua, vai relacionado con algo que tamén ten que ver co humor, e a lingua sen ela, e ela sen a lingua, non serían posibles. Que un método que temos as galegas e os galegos de defender os nosos dereitos individuais ou colectivos por métodos non violentos. E isto teria que estar, eu creo que nos planes curriculares de ensino, polo menos de secundaria,
na asignatura de filosofía, que é algo espectacular. É como se dixeran, non unha pócima máxica, porque non a tes que comer, pero tes que deixar que agrome en ti e que saia. E ven sendo a retranca. A retranca é iso. Entón tamén quería reivindicar a retranca como método de defensa dos nosos intereses e dereitos individuais e colectivos e sempre sen empregar a violencia. Quere dicir isto que as galegas e galegos, cando deixamos agramar a retranca, convertémonos en diplomacia auténtica. Podemos estar por aí adiante espallados no mundo resolvendo conflictos internacionais. Así que tamén aquí unha lanza que lanzo pola retranca, que é como un superpoder. Ese superpoder que tedes todas e todos vos que participachedes neste Festival RIR e tamén todas esas persoas que o facedes posible aquí en Allariz, que vos dá ese acubillo maravilloso. Ben, entón, como isto é unha entrega de premios, o falar non ten cancelas, eu boto a lingua para hacer e non paro de falar, é mellor que vaya calando e vayámonos metendo, como diría Marcial Dorado, en fariña. Ben, pois si, ímonos meter en fariña, que quere dicir isto? Que imos facer pan? Non. Xa aquí hai vos fornos de pan que fan boas bolas de pan, e logo máis por outras zonas, que xa hai máis costa, xa entra outro tipo de fariña. Ben, que non toda ven de fora, isto tamén hai que dicilo. Daquela, como nos ímos meter en fariña, que ímos a entregar os premios, eses premios desta 8ª edición do Festival RIR aquí en Allariz, neste ano 2025, este 6 de setembro, que xa queda marcado a ferro na historia da humanidade, porque este festival é internacional. Pero para iso, para dar estes premios, para fazer este acto de entrega de premios, con perdón da expresión polo de acto, ben, para fazer este acto de entrega de premios, temos que pedir que suban aquí ao escenario para acompañarnos, desde aquí, desde estas tabuas, a 3 mentes privilexiadas que tiveron que darlle voltas e reviravoltas ao miolo, tiveron que debullar, que ver, visionar, que son, como non podía ser de outro xeito, o coñecido como xurado, o gran xurado deste Festival RIR. Un gran xurado composto por 3 cerebros privilexiados. Un gran xurado, por favor, agora sí, recuncade ese bater de palmas que acabades de dar para ofrecerllo a este xurado que imos ir nomeando unha por unha, un por un, porque con todas e con todos vos, ese xurado tamén cósmico, internacional e galáctico conformado por Kiko Prada. Forte bater de palmas. Director, realizador, productor, ele é capaz de facelo todo, xunto, e ofrecernos produtos de primeira calidade. Kiko Prada, podes sentar, senta sen medo. Non me como a meu, que esta sí que ten para deixalo cu, o meu non tiña para deixalo cu. Senta sen medo, ben. Despois tamén está neste xurado, temos a sorte de contar con outro cerebro privilexiado da súa cabeza, agroman ideas, fai diálogos, fai de todo. Ela é a mesmísima Araceli Gonda, gran guionista de recoñecemento internacional. É capaz de criar historias verosímiles, inverosímiles, ficción ou ciencia ficción. E para rematar con estes 3 cerebros privilexiados que conforman este xurado desta 8ª edición do Festival RIR, temos a Luís, un gran actor, por favor. Non sabedes quen é? Luís La Rodera, por favor, un gran actor que é capaz de meterse no corpo de calquer personaxe sin medo. Un placer, Luís. Aí tedes a Kiko Prada, Araceli Gonda e Luís La Rodera, este xurado privilexiado internacional, cósmico e galáctico. Un placer. Ben, e agora chega o momento xa do... Porque hai un lote de premios, Hai moitísimos premios. Aquí hai gasto metido, hai carto metido, hai investimento. É unha maravilla. Mas será por cartos, por favor. O primeiro premio é a mellor interpretación. E vai facer entrega deste premio Kiko Prada. Pero para iso...
se vos parece, como vos digo, aquí hai despliegue de medios, imos poñer aquí o micro, co pé de micro, porque aquí co Prada vais a chegar aquí o micro para decirnos quen é este premio a mellor interpretación, quen leva este premio, este primeiro premio que entregamos hoxe, a mellor interpretación nesta 8ª edición do Festival RIR, aquí en Allariz. A ver, ai, no, espera. Está encendido, sí, no, sí. Ay, sí, perfecto. Hola, buenas tardes a todos. Bueno, el premio a la mejor interpretación ha sido para Ariadna Llobet por 13 gatos. ¡Oh, ese aplauso ben forte! Ahora un vídeo. Agora se os parece... ¿Cómo te sientes, Laura? Me siento un poco triste. Las emociones aparecen para darnos información. ¿Qué información? Descifrarla será el trabajo que tenemos que hacer aquí. ¿Tú no me podrías recetar una pastilla? Laura, me da la impresión de que tu pastilla hasta ahora ha sido adoptar un nuevo gato, pero ya no te está funcionando. Veo más útil que empecemos a trabajar en esas emociones y veamos de dónde vienen. Por lo que me has contado, ese gato llegó a tu vida en un momento de gran vulnerabilidad. Ibas a enfrentarte a una situación dolorosa y algo de tu exnovio, algo de esa emoción, quedó en ti a través de ese gato. De algún modo, esa persona vive en ese gato. Miau, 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 miau. ¿Me estás escuchando, Laura? Sí. Ese aplauso ben forte creo que a premiada non pode vir, porque debido a isto ten moitísimos contratos xa e a xenda non imposible, non lle dá para combinar. Entón, creo que temos un vídeo, verdade, Diego? Temos un vídeo co seu agradecemento. Hola, soy Ariadna Llobet. Muchísimas gracias por este premio. Me hace mucha ilusión, de verdad, participar del Festival Internacional de Curtas de Comedia. Y quiero agradecer sobre todo a David por la confianza que tiene siempre en mí y a todo el equipo, que fue un proyecto chulísimo de rodar y ha quedado chulísimo gracias al trabajo de todo el mundo, que no se hace solo. Y nada, que visca Palestina lliure. Imos agora logo co premio Cruz Risco, emocioname moitísimo que lle puxerades este nome a este premio, premio Cruz Risco a mellor guión. Bueno, el premio al mejor guión ha sido para David Gaspar y Elena Garrote por 13 gatos también. Vemos logo un fragmento desta curtametraxe. Oye, Laura, ¿qué haces? Comprar billetes. Ah, ¿para dónde? Viena. Como la gata. Sí. Viena, qué maravilla, qué ganas tengo de irme de vacaciones, por favor. No me voy de vacaciones. Me voy a vivir a Viena. ¿Cómo que te vas a vivir? A Jonathan le han dado una beca de investigación. ¿No me habías contado nada? Parece ser que, claro, xa levando os premios, a mesma producción, a mesma curtametraxe, pois imaginadevos, todo o equipo está, pois eso, chovenlle as ofertas de todo tipo, incluso laborais tamén. Daquela, creo que tamén temos un vídeo de agradecemento, penso. ¿Qué se pasa? Hola, ¿qué tal? Soy David Gaspar, guionista y director de 13 gatos. Bueno, muchas gracias al festival por la selección, por este trofeo. Nos hace muchísima ilusión, nos hubiera encantado verlo allí con vosotros y celebrar este trofeo. Así que, bueno, no ha podido ser. Pero os mandamos de mi parte y de parte de Elena, que es mi compañera guionista y aparte psicóloga, que es la que le da un poco el trasfondo adecuado a esta historia. Os agradecemos mucho, os mandamos abrazos y bueno, espero que lo paséis bien en esta noche.
Ben, e agora temos para entregar os seguintes premios a Araceli Gonda, así que deixo-vos con ela e vai entregar este primeiro premio que entrega ela, que é o premio a mellor dirección. Sí, e a min tocoume a parte internacional dos premios e onde vai quedar constancia do fracaso das miñas clases de francés. Entón, vaya por adiantado as miñas desculpas e tamén os parabéns ao gañador do premio a mellor dirección, Aurélien Laplace, por Le Dérapage. Ben, vexamos logo un fragmento. Qu'est-ce qui se passe, chérie? J'ai dérapé. Quoi? J'ai fait un dérapage. Ils viennent de l'annoncer à la radio. Ah bon? Qu'est-ce que t'as dit? Je ne sais pas, justement. Bah, réfléchis. Bah, c'est donc avec méthode. Bon, alors tu mets Paul Sereda dérapage. Paul Sereda dérapage. Il y a une vidéo. Ah oui, réaction au dérapage. Bah, vas-y, oui, clique. je clique. Paul Sereda est un apparatchik. Ça fait 40 ans qu'il s'accroche à ses mandats comme une moule à son rocher. J'espère sincèrement que les Français le sanctionneront dans les urnes cette fois-ci. Sereda n'a pas intégré dans son logiciel que les choses ont changé, que l'on ne pouvait plus dire n'importe quoi. C'est le symbole d'un vieux monde qui s'écroule et dont il faut se débarrasser. Je pourrais jubiler de voir Paul Sereda, symbole de cette gauche sirupeuse et donneuse de leçons, se faire poisser comme ça. Mais en réalité, je vais vous le dire, ça m'attriste profondément pour notre beau pays qu'est la France. Et je le soutiens dans cette épreuve, car nous, à la droite nationale... Ah, bah, c'est le pompon. Il manquait plus que les fachos me soutiennent. Pois parece ser que tampouco puido vir ninguén a recoller o premio. Creo que están dando aulas de francés por aí adiante. Ademais de que sí que parece que hai un conflito político en Francia que están intentando resolver. Pero temos un vídeo de agradecemento. Hola, soy Aurélien Laplace, el director de la película Le Dérapage, El Desliz. Muchas gracias por este premio, muchas gracias al jurado. Es un gran placer y un gran honor que hayan apreciado esta película. Hice esta película como una catarsis porque muchas cosas que veo actualmente en los medios o en la política me preocupan mucho y decidí tratarlas con humor. Tengo la sensación de que la película también funciona como una catarsis para los espectadores que la ven. Muchas gracias al Festival RIR y hasta luego. E agora, bueno, xa vedes que lle daben un español, agora ten que empezar co galego. Pero moi ben, parabéns a este curta premiada e agora ven o premio a mellor, bueno, a mención especial. Sí, no bloque de Dokumoku, a parte do primeiro premio, os membros do xurado decidimos outorgar unha mención especial para Self-Tape de Sergio Álvarez. Todas las semanas me grabo un self-tape. Todas. A veces tengo que ser divertido, clásico, coqueto, torpe, mafioso, chungo, padre de familia, bailarín, acróbata, barman, barista, camarero, profesor, científico, mecánico, obrero, informático, segurata, boxeador, soldado, pasión de gavilanes, italiano... ¡Atento! Y hasta cavernícola. Y siempre siendo yo mismo. Boa mención, moi boa mención. Bo xurado, bo criterio. E o premio a mellor curtametraxe de Dokumoku é para La boda de Andrea Bilbao. No es como están en las películas, eso está claro. Normalmente se casa uno para ser fiel y para estar con él toda la vida hasta que la muerte te separe, ¿no? Se lo pasan por el forro. No, yo no creo que el hombre sea infiel por naturaleza. Son infieles como podemos ser las mujeres. Mi marido me puso los cuernos en el día de novio. Bueno, Amparo. Sí, me pasó de todo.
Pero te enteraste en la... A ver, me enteré, porque Porque lo es que no me querías has excusado. Vamos a ver, yo, como no quería estar con ese hombre, pues yo todas las cervezas que me ponía me la bebía. Sí. Y yo no sé la que me bebí. Entonces a medianoche nos fuimos a la casa de unas amigas y nosotros pues dormíamos en la cama de arriba. Yo no me acordaba dónde estaba el bate. Bajé la escalera, y yo decía, ¿dónde tendrá este interbaño? Y abro una puerta, escuchaba un ruidillo, digo, oye, aquí escucho un ruido. Abro la puerta, ¿y a quién veo? A mi marido con la amiga. Sí, son muy felices. ¿Sí? Sí, el mío, sí. Cantos divorcios en das bodas. Ben, creo que tampouco puiden vir recoller... Ou sí, ou non digas que sí. Non, pero hai un vídeo de agradecemento. É que se xa ven alguén a recoller algo, dame un algo. Venga, muy buenas noches. En nombre de todo el equipo de la boda queremos expresar nuestro más sincero agradecimiento por haber seleccionado nuestro trabajo para ser parte del Festival Internacional de Cortometrajes de Comedia RIR. Es un honor para nosotras formar parte de este espacio que fomenta el humor, la creatividad y el poder del cine como espacios de encuentro, de intercambio y de reflexión. La boda es un cortometraje colectivo, hecho con mucho cariño, y nos llena de emoción y de orgullo poder compartirlo con ustedes esta noche. Gracias al festival por abrirnos las puertas, al jurado por creer en nuestra historia y sobre todo gracias a todas y todos ustedes, al público, por mantener viva la risa que tanta falta hace en estos momentos. Gracias de verdad de corazón y que disfruten del festival. Moi ben falado, e agora chega un momento, estamos como no Ecuador desta gala de entrega de premios de clausura deste Festival RIR na súa 8ª edición. Agora ven un momento espectacular, un momento moi especial, porque agora é o momento de facer entrega do premio RIR contigo, RIR con nós, RIR xuntas e xuntos. É para alguén que leva case toda a súa vida, eu penso que toda a súa vida, porque imagino que de neno tamén, facéndonos rir a través tamén da súa creatividade, pero a través das súas tiras cómicas. É un digno herdeiro de Castelao, recolleu esa semente e fixo que nela gromara Vizosa. É un gran defensor deste país, sempre aí na fura de diante defendendo este país. E ademais, a todo isto, por se non fora pouco, non é que estea licenciado en telecomunicacións, é que é enxeñeiro de telecomunicacións, por iso mesmo ten esa capacidade de comunicar, porque é un auténtico enxeñeiro de telecomunicacións, porque mesmo ten comunicación telequinética, é unha cousa espectacular, é un referente, é un símbolo, é alguén que nos acompaña coas súas tiras cómicas e que nos fai reflexionar desde o punto de vista da risa e do humor, desa retranca da que falábamos antes, a través da súa creatividade, dos seus debuxos e do seu grande personaxe, que ten estatuas e todo. O mesmísimo Carrabouxo. É unha cousa espectacular. E está ben merecido. Tivo, ademais, falando antes de Castelao, no 2008 deronlle a medalla Castelao ben entregada e ben dada. E, ademais, ten o premio bo e xeneroso porque o é da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. É unha maravilla, é un placer, é un orgullo poder dicir estas palabras que creo que non chegan, non son abondo para presentar a unha persoa que nos representa a todas e a todos e que nos transmite enerxía, valor e dignidade a cada cousa que di, a cada cousa que fai. E eu tiven a sorte de ter algunha que outra vez poder vivir experiencias con el, como por exemplo aquela vez que foramos de pregoeiro e pregoeira o Entroido de Verín. Mi madriña, casi nos papa a xente andando entre a multitude cando íamos visitar a raíña, logo chegamos a Monterrey, unha cousa espectacular. Para min era como vivir unha auténtica película de Fellini cando tiven a sorte de poder compartir con el aquel pregón do Entroido de Verín. Así que, por favor, antes de nada tamén teño que pedir un forte, bravo e xeneroso bater de palmas para o mesmísimo Xosé Lois González Vázquez. Aplausos ben forte. O Carrabouxo. Agora espera, porque agora teño que pedirlle
a Mariana Romero que suba aquí ao escenario para facerlle entrega deste premio tan merecido de Rir Contigo ao mesmísimo Carrabouxo. Ten unha estatua, o seu personaxe, pero él tamén merece unha estatua. Así que adiante. Claro! Moitas, moitas! Bueno, eu, como son o único que vai recoller o premio, pareceme a min, pois tedesme que aguantar un pouco. Isabel Risco, que orgullo estar aquí co ela. Unha parenta dun ilustre alaricano que era Vicente Risco, que era seu tío tataravó ou algo así. Avó, tío, avó. Mira, fume demasiado lonxe. Seu tío avó. Bueno, aquilo é moi humilde, pero é unha fenómena hasta históricamente, non? Bueno, eu estuve comentando aos meus ilustres compañeiros de comida, que me quedei sorprendido da xente, de que nivel de xente comín eu hoxe, con que nivel de xente comín, que tiña unha frustración, que era que ninguén me consideraba cineasta e fixen o guión de 26 películas, macho. Acabamos de velas aí, as 26 duran 17 minutos, e son os guións que sacou Oscar Arias para fazer a animación do Carrabouxo. Pois nada, non me chaman a ningún simposio, nin juergas que fan, nin reunións, e ademais o tema do glamour sempre me gustou moitísimo, non hai maneira, macho. É como a frustración que teño de que non me consideren xornalista despois de levar 43 anos traballando nun xornal. Pois tamén fan festas, simposios, acordos, reunións, nada, non me chaman nunca. Son as miñas dúas grandes frustracións. Pero bueno, vos premiades a risa, e está ben premiar a risa, porque Ben Paus ten levado a pobre da risa. Teñen castigado moitísimo. Non quero recordar Charlie Hebdo, nin o Papus, nin a nosa querida revista A Retranca, fundada por Kiko da Silva, que foi secuestrada por facer unha caricatura do Papa, na portada, por publicar unha caricatura do Papa. Despois enterámonos que a empresa que a publicaba parece que era da Igrexa, ou algo así, entendeuse. Pero premiades a risa porque foi todos os poderes públicos dictatoriales, intransigentes e fascistas sempre a perseguiron. Como estamos co tema do cine, eu sempre recordaría aquela película bueno, basada na novela de Humberto Eco, El nombre de la rosa, donde se reflexa perfectamente como a risa era castigada polos poderes oscuros, aquel monxe oscuro, aquel oscuro monxe que asesinaba a outros monxes que conseguían chegar a aquela laberíntica biblioteca para ler un presunto tratado da risa de Aristóteles. Como os asesinaba, non vos lo digo por si algún non viste a película, que realmente tamén é un thriller histórico. Que peliculón, non? Donde se ve eso como se castigaba a risa, o querer rir, o querer disfrutar da risa. Por qué? Porque a risa sempre foi un símbolo da intelixencia. E iso tamén se ve noutra película. Aquela película de Stanley Kubrick, donde un homínido, un prehomínido, aquela de 2001, Odisea no espacio, perdón, non dixo o nome, un homínido, ou un prehomínido, ali unha especie de gorila, pero que, xa veredes, empezou a machacar cun oso de tapir. Empezou a machacar uns osos ali, bum, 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 e machacar, bum, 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 de repente dise conta que lo saltaba, gracias ao seu golpe que lo saltaba, como se fora un pau da billarda, non? E empezou a rir, dunha risa simiesca, pero era unha risa entusiasmado co que acaba de descubrir a ferramenta. Pois foi efectivamente, a risa naceu coa inteligencia. Esta película fabulosa fai unha transición preciosa entre o nacemento da inteligencia e a inteligencia artificial, porque cando lanza o oso ao aire, empeza a xirar, convírtese na nave extraestelar
Interestelar aquela que protagonizou unha parte da película onde había un robot que tiña inteligencia artificial. Pasou do nacemento da inteligencia á inteligencia artificial, que tampouco hai que pasarse co ela. De momento, para mí, creo que é un xoguete. Estamos moi aparvados co ela, pero non é máis con xoguete, porque poñen a Putin bicándose con Trump. Na primeira imaxe pense que son eles, pero a segunda volta xa non son eles. Entón, a mí parece simplemente un xoguete até agora, non? E espero que non chegue a ser como aquela do robot da nave. Que non sexa como aquela que cobra vontade o robot. Espero que eso nunca chegue. Pero, bueno, estou me enrollando moito. Bueno, que o cine é unha cousa maravillosa, como vedes, é que, de feito, calquera cousa que é moi boa é de cine. Isto é de cine, non? Os galegos temos a sorte, e se é de humor millor, se é de humor ainda é máis maravillosa. Temos a sorte de ter unha acepción universal do noso humor. Porque os cataláns non sei porque son coñecidos, os castellanos, os andaluces, pero os galegos son coñecidos polo seu humor. A retranca de que falou Isabel Rirco. Porque ríome moito co ela. Entonces, temos a retranca famosa, e só vou a rematar co Carrabouxo tamén ten usado a retranca para falar do cine. Non sei se me estou pasando, porque vexo señales por aí moi raras, pero bueno, nunca fixen caso delas. Xa digo, son o único que recibe premios e que aguantadem. Estaba o Carrabouxo vendo algo dun festival de cine, e dice, hai varias obras fora de concurso. E di o Carrabouxo, oi, pois se vira no meu concello... Por exemplo, non? Agora hai unha serie de cómicos nas redes tal que explican os chistes ao final a cabalos. Espero non ter que explicar ningún. Outro que había un festival de cine que se facíase no Teatro Principal, o Festival OUF de Ourense. E daquelas gobernaba Obama e había un problema de guerra e dicía as películas botábanse no Teatro Principal, ali na Rúa da Paz, chamámoslle a Paz. Dicía o tío, que fai Obama pola paz? E dice, pois iría ver o Festival de Cine, porque chamámoslle a Paz, non? Outro que era, iba un tío pola rúa todo elegante, todo o mundo mirando, é unha gran estrela. Dice, que fai? Cine? Dice, non, sumarios. Outra, cando Ignacio Vilar fixera a película das Morga, pasa Ignacio Vilar, está o Carrabouxo sentado nun banco cun señor, e di, leva a novela, dillo o señor ao Carrabouxo, leva a novela de Blanco Amor ao cine. E dice, joder, que vai ao cine, ler ou ver a película? Ou aquela de, vendeuse o Fraga, aquel cine famoso de Vigo. Sabes que se vendeu o Fraga? Sí, cando se metera ali en Palomares coa bomba atómica. Claro que se vendera. Dice aquela muller do que arde, a Benedicta Sánchez, aquela muller que... Benedicta Sánchez vestida por Adolfo Domínguez. E diu Carrabouxo, pois, doblemente a arruga é fermosa. Outra, sabes que o cine galego triunfou en Cannes o que arde? E dice o Carrabouxo, pois iso merece unha queimada, carallo. Bueno, e o último, rodouse en Ourense, ou parte dela, dunha película que se chamaba El desorden que dejas, rodouse en Ourense, e o neto pregunta ao Carrabouxo, sabes en que parte de Ourense se rodaría eso o desorden que dejas? E do Carrabouxo, non sería no teu cuarto. Bueno, pois moitas grazas. Un premio de cine, de cine. E agora, para seguir homenaxeando ao Carrabouxo, a Xosé Lois, imos ver un vídeo xa que agora nos relatou todas esas tiras cómicas, todo ese humor, toda esa retranca concentrada na súa creatividade. Agora imos ver un vídeo que tamén recolle parte da súa vida e da súa traxectoria.
Pois sí, señor. Os pisos son a 60.000 pesetas ao mes e sen entrada. Ondia, e lá, por algo máis, non lles pagaba a pena facerlles unha portiña. Son Xosé Lois González Vázquez. Por circunstancias das miñas actividades artísticas chamanme o Carrabouxo todo o mundo. Leo 6 ou 7 periódicos por internet e quedo moitos titulares e sacolles punta. Que dicía Castelao que era sacar punta. Maravilla de premio e merecido homenaxe a Xosé Lois ao Carrabouxo neste premio que leva Rir Contigo, porque sempre ri con nós. E continuamos, porque ainda temos máis premios que entregar, non que dar, porque non nos veñen recoller. Aí están todos, pero seguimos dando, nos seguimos entregando, dando. Bueno, xa non sei. Ben, imos agora co premio a curta de animación, a mellor curta de animación. Xa descoloco todas as palabras. E para iso pedimos que se chegue aquí o mesmísimo Luis La Rodera, que tamén forma parte deste xurado maravilloso. A ti, hola. Hola, boas noites. Qué bonito, Allariz, qué bonito, tengo que decirlo. Muchísimas gracias a la organización por la invitación, enhorabuena por la selección y por el trabajo del equipo y gracias por colocarnos el hotel abajo del todo. Gracias. Me llevo los gemelos como melones de kilo. Gracias, te lo agradezco un montón. No, es verdad, es todo muy bonito, lo estábamos hablando, ¿verdad? Todo piedra buena, dura como el oído del que le dijo a Sergio Ramos, cantas bien. Sí, esto se agradece. Y lo único que nos vamos con un poquito de hambre. Porque aquí las raciones son como miserias, ¿sabes? O sea, es Kiko que se cuida porque está fit, dice el primer día, ponedme una ensalada. Lo que aquí llamáis ensalada, en Madrid lo llamamos jardín, ¿sabes? O sea, hay una cosa que... ¡Madre mía! O sea, a mí me dicen que me quedo hasta el lunes, digo, me sacrifican mañana. O sea, me están engordando para sacrificarme. Pero bueno, dicho esto, el agradecimiento es sincero y el premio a mellor curtametraxe de animación es para un corto divertidísimo, Cortes tontos, de Lionel Marrero, que además estrenó internacionalmente aquí. Así que felicidades. Trocito pequeño, raro, dicen que eres un trozo de caca, pero yo veo en tus ojos una luz que brilla sin parar. El plato es... Nada, solamente quería felicitarle. Es usted muy amable, señor. Nos esforzamos mucho para que nuestros clientes queden satisfechos. ¿Puedo ayudarle en algo más? No, gracias, nada más. ¿Todo bien, cariño? Pásame la sal.
Y si no lo habéis visto y tenéis la oportunidad, os recomendaríamos que lo vierais porque de verdad que es delirante, es muy, muy divertido. De hecho, el cocinero habréis dicho, pues parece una mierda. Es una mierda. No sé cómo se dice mojón en galego, pero... Merda. Merda, pues bien, me la has puesto fácil, ahí me la has dado bien. Logo tes hay variedad, hai estrume, hai variedad, ¿sabes? Porque hai moitos seres vivos. A cualquiera que le digas que lo primero que voy a aprender en galego son las variedades de merda, esto va a ser... es fascinante. Pero é fundamental porque está entre nós. Sí, nos une. Está entre nós e nós. Non sei se ven alguén a recoller o premio. Sabedes se ven alguén a recoller o premio? Creo que non ven ninguén a recoller. Pero porque está en Pero Canarias. seguro que sí. No, claro, vai coa hora atrás. Debe estar, igual está en Plymouth e ven coa hora, ou en Valença, que está aquí al lado. Pero, no, temos un vídeo de agradecemento seguro. Vamos a por vídeos. E se non digo eu algo. Muy buena familia, ¿qué tal? Soy Lionel Marrero, director del cortometraje Cortes Tontos y estoy aquí simplemente para dar las gracias al festival, al jurado y al público por dar un reconocimiento increíble a esta obra, una obra que honestamente no tiene mayor pretensión más allá que hacer reír y hacer pasar un buen rato al público. No hay ningún mensaje social ni nada por el estilo por aquí y agradezco de corazón ya no solo el reconocimiento, sino que haya festivales que van más allá, como digo, de los mensajes sociales profundos, del dramatismo y demás, y dan pie a obras como esta, ¿no? Que tengan su huequito aquí en este tipo de eventos para que el público pues, pueda olvidarse de lo malo que en estos tiempos que corren pues también se agradece. Así que nada, les envío a todos un saludo enorme desde Canarias y que sigan disfrutando de este evento tan maravilloso. Hasta luego. De hecho, no ha podido venir porque tenía que montar el store que tenía puesto en la esquina. Sí. Que lo habéis mirado todos, habéis dicho. Sí, totalmente. Habéis dicho, oh, tengo uno en casa también por montar, pues eso está. Y qué funcos tan chulos, tenía el de Vieja. Creo que era del Leroy Merlin, penso. Sí, tiene toda la pinta. Pues, ¿voy a la siguiente categoría? Dale, para adiante, sí. Para adiante, Venga, sen medo. Bueno, pues tengo el honor de anunciar el premio a mellor cortometraje de ficción. Y en esta edición es para un cortometraje dirigido por David Goñi que lleva por título La Reina del Pop. Detrás tengo me instalé ya. ¿Cómo explicarle lo que sentí cuando empezó a sonar Cuídate? Cuídate era la canción con la que empezaba el disco. Nunca me ha gustado algo tan triste. No era gustar, era pasión. Yo no sé por qué cosas usted ha sentido pasión en su vida. Me estaba hablando a mí, a Maya. Más tarde descubriría que la cantante del grupo se llama Amaya. Había escrito una letra solo para mí. Le hablaba directamente de mi adolescencia. Eso que decían mis amigas de tía, qué adolescente me siento, y que a mí siempre me había parecido una tontería, lo empecé a sentir ahí, en ese preciso momento. Sentí una tristeza inmensa. Todo era amor, desamor. Y pensé en Félix. Inda que vos parece raro, inda que non o creades, non ven ninguén a recoller o premio. É unha tendencia, pero creo que temos un vídeo de agradecemento. Ya. Hola, buenas noches, Ourense. Soy David Goñi, director de La Reina del Pop. Lo primero de todo, me da mucha pena no poder estar ahí con vosotros, sobre todo porque los festivales para mí tienen sentido cuando, aparte del tema de los premios y tal, que está genial, también tiene sentido el tema de compartir, del trabajo de otros compañeros, compartir opiniones con la gente, conocer gente, y me da muchísima pena no poder estar con vosotros. Espero que estéis disfrutando mucho de esta velada. Y lo segundo, muchísimas gracias de parte mía y de todo el equipo por el premio que nos otorgáis al mejor cortometraje de ficción. Para nosotros es una alegría inmensa, cualquier premio es una alegría inmensa, pero este especialmente porque ahora mismo La Reina del Pop se encuentra en su fase final, ¿no?, de distribución y yo pensábamos que ya habíamos hecho todo lo que teníamos que hacer, y cuando llegó la selección y el premio que nos comunicaron, la verdad es que fue una alegría inmensa. Muchas gracias por creer que La Reina del Pop se merece este premio y espero que hayáis pasado y estéis pasando una muy agradable velada.
Un beso. Pois aí están, xa vedes, todos estes premios entregados que non dados. Xa se darán no seu momento, non sei se porque é empresa de transportes, pero eso xa, en principio non é cousa miña, se teño que levar algún, pois levo. Se fai falta colaborar. É tal a simbiose e a conexión entre as curtas, as creadoras, os creadores, que a min chamademe tola, pero hai un intre que vin, eu creo que tiña a pinta de ser exactamente a mesma mosca que andaba voando ao redor do cociñeiro de Cortes Tontos, que creo que era unha merda xigante, pois andaba por aí. Ben, este xurado foi capaz de remexerse, rebulir entre todas cantas curtas tiveron que ver e chegar a unha conclusión e fixeron moi ben, así que, por favor, pido un forte, bravo e xeneroso bater de palmas a estes tres cerebros privilexiados, o xurado desta 8ª edición do Festival de Curtas de Comedia RIR. E o Festival RIR é posible tamén grazas ao apoio da Deputación de Ourense. E para iso temos hoxe aquí que nos vai dirixir unhas palabras ao deputado de Cultura e Deporte, Marcos... Perdón? Ai, non, perdoade. Pero se ti... Ai, mima, que acabo de decir... Perdón, xa está, ti és o concelleiro de Cultura e Deporte. No, pero que lío teño agora mesmo, si que alguén que me asista neste momento. Deputación. Pero non é deputado. Que dixen deputado? Pero que non é deputado? E iso como non és deputado? Pois hai que poñerte deputado. Ti tiñas que ser deputado. Que faz? Pois estás na Deputación Cultura e Deporte, como non estás de deputado? Non é deputado, polo momento. Todo se andará. Ben, temos a Marcos Vázquez, que nos vai dirixir unhas palabras en nome da área de Cultura e Deporte da Deputación de Ourense. Nada. Non son nin quero, que xa me chega comeu. Bueno, eu moi agradecido á Deputación de Ourense porque me designe para vir a representar pois a Deputación neste evento. Como sabedes, moitos de vós, pois eu levo participando no Festival RIR dende a súa creación. E bueno, un orgullo dende a Deputación, pois dende o meu equipo da área de Cultura e Deporte, pois nunha 8ª edición pois seguir apostando por este festival. A nosa labor como administración pois é coidar deste tipo de eventos, sobre todo pois que están agromando, como ben dicía a nosa querida Isabel. Importantes palabras de construir, de luz, é un claro reflexo, pois o RIR, pois é isto. A mí especialmente pois úneme unha relación especial pois con Allariz, co festival, con Óscar Doviso, co seu director. E bueno, dende o meu departamento da área de Cultura e Deporte, pois proxectos como este, pois sempre falamos pois que cumplen un oco moi especial pois no noso día a día e na sociedade. Eu quería resaltar pois o traballo de todas as persoas que traballan neste festival, o apoio da alcaldesa e do seu grupo de goberno de Allariz, pois que sempre está a carón deste proxecto. Eu quería sinalar pois a Óscar Doviso e o seu equipo porque é unha tenacidade pois durante 8 anos pois levantar un pequeno festival como este que cada vez é máis grande. Entonces, pois, bueno, resaltar sobre todo 3 cousiñas que é importante pois en proxectos como este, que é a determinación, pois polo valor, pola calidade, polo traballo incansable, tamén a tenrura con que se trata este festival, a xente, pois os contidos, e sobre todo tamén o humor, que é importante na nosa sociedade e que moitas veces pois témolo denostado, como ben dicía o noso querido Xosé Lois. Entonces, este tipo de festivales pois para a Deputación de Ourense é moi importante apoiar, seguiremos apoiando, iremos a máis. Agradecer especialmente a Óscar Doviso pois o seu compromiso ca cultura. Así que nada máis. Moitas grazas a todos.
Grazas, Marcos, porque ademais dixeches varias veces a Óscar do Viso que eu tiña que ter introducido ao comezo, pero desmontei toda a escaleta e dixen, no, vou para o final. Así que Óscar do Viso tamén nos vai dirixir unhas palabras porque é o responsable, un dos responsables, o director deste festival e as tábuas, a palestra é para él. Así que, Óscar, se non se parece mal, aquí para o final... Ola, boas noites a todos e todas. Benvidos e benvidas a esta 8ª edición do Festival RIR. Así comecei cada día con cada procesión. Incluso os compañeiros que me sustituíron nesas presentacións, porque para nós é un verdadeiro orgullo contar con toda esa xente que ven a esta sala a ver proxeccións que, ademais, este ano creceron exponencialmente todas as sesións, incluso as de luns, martes, mércores, xoves, pero que pasa? Hai que a xente non traballa ou que? Eu realmente quero agradecer tanto ao Concello de Allariz a súa implicación co festival, como a cultura de Allariz, que, tanto a Carmen, a Uxía, como a Juan, a súa implicación tamén persoal neste proxecto que levamos desenvolvendo dende o ano 2018, que nos ia dicir, non? De chegar aquí con 8 edicións cumplidas, con tantas cousas que sucederon polo medio, e ainda así, sempre se completaron todas as edicións e cada cual mellor que a anterior. Agradecer tamén enormemente o apoio da Deputación, que, como ben dicía Marcos, aparte de ese apoio institucional, tamén temos esa relación persoal que nos une e que, sabemos ambos como traballamos e ambos, tamén loitamos pola cultura. Agradecer tamén enormemente, como non, aos nosos patrocinadores, que é a Ira Editorial, e tamén ao Albergue de Allariz e a Oca Hotels, que, tamén siguen apostando e apoiando este festival, que sin eles, tamén sería moi complicada a continuidade. Eu non tiña moito máis preparado, porque, claro, eu dicía, pero quen vai presentar? Non, é Isabel Risco. Entón teño horas e horas para estar aí pensando que vou dicir, que non, porque co que fala esta muller, eu iba a ter... Pero, claro, pero todo ese tempo de tranquilidade mudou en ansiedade, porque digo, é que eu xa saín. Eu xa tiña que haber saído, e agora é como... Entón, pero nada, como vedes, aquí estamos en familia, e eso para min verdadeiramente é unha motivación, porque realmente sinto este festival como algo familiar, inda que siga medrando cada ano e sigamos acollendo a xente que se suma a este proxecto, siguen sendo familia. Xa para despedirme, sí que quero pedirvos un forte aplauso para todos esos voluntarios que traballan comigo arreo para sacar adiante cada edición, co seu mellor sorriso, coas súas mellores intencións, e en especial, a miña compañeira de fatigas laborais, que é Mariana Romero, e José Freiría, que intentamos sempre dar o mellor de nós, todo o equipo íntegramente. Así que, para todos eles. Gracias. Falou Óscar do Viso, porque lle deixei, descoloqueino completamente, e falou moi ben. Agradecemento por todas as túas palabras e tamén polo traballo que facedes facendo posible este festival tan espectacular. E agora temos con nós tamén alguén que tamén o fai posible,
Ela e todo o seu equipo de goberno municipal fan posible este festival e outras moitas cousas en Allariz. Ela é Cristina Cid, alcaldesa de Allariz. Forte, bravo e xeneroso bater de palmas. Moi boas tardes a todas e a todos. Moitísimas gracias e quero dar en primeiro lugar a Óscar en nome de toda a organización e de todo o grupo de voluntarios que fan posible este festival. Todas as persoas que estades aquí sabedes que hai proxectos que se fan con moitos medios, con moito diñeiro, con moito talonario e salen ben. Normalmente tamén salen ben, e hai proxectos que se fan con menos medios, pero con moitísimo corazón. O Festival RIR é un desos proxectos que se fan con menos medios, pero con moitísimo corazón, que entusiasmou desde o primeiro momento a todas as persoas que viven en Allariz e que cada vez entusiasma máis aquelas persoas que veñen de fora. E que o fan porque somos conscientes, todas as persoas que dunha forma ou outra participamos en este festival, que é necesario apoiar proxectos como estos, que hai que apoiar a cultura, que hai que apoiar as actividades culturais, non só polo todo o que se comentou aquí, sino tamén por la incidencia económica que teñen e que, por lo tanto, é un caso como isto, que estamos aunando cultura e que tamén estamos aunando sonrisa, humor, pois é o mellor dos escenarios posibles, sobre todo, é unha situación como a que vivimos agora mesmo. É verdad que acabamos de pasar unha vaga de lumes terrible en esta provincia, é verdad que seguimos asistindo cada día a un xenocidio en Gaza, é verdad que cada vez volve a estar presente aquilo que nunca pensamos que volvería como o fascismo, e iso, de verdad, fai que sexa cada vez máis necesario que podamos tamén ter momentos como estos, que podamos dedicar a sorrisa e que podamos utilizar, ademais, o humor e a sorrisa para denunciar situacións como esas. Así que, noraboa a todas as persoas que facedes posible este festival. E eu solo para deixar, porque é verdad que cuanto máis breve cando chegamos ao final, mellor, solo faría unha proposta. Eu creo que entre todas as persoas que veñen ás proxeccións do festival sería bo escoller unha representación cada ano para ir a entregar esos premios, Isabel. Sería un circuito, ademais, maravilloso, porque vista a selección que fixemos, pois iríamos a varios países, a varias comunidades, tal. Isabel, para o ano que ven non vas a ser a presentadora seguramente, co cual ti non vas a encabezar a delegación, pero Óscar, eu creo que sería unha boa proposta para premiar aquelas persoas que veñen cada ano. Moitísimas grazas a todos e a todas por estar aquí, moitísimas gracias por darnos a oportunidade de disfrutar durante estes días do festival. E só nos queda agradecer a todas as persoas que asistiron a este festival e, por suposto, convidar xa para a edición do ano que ven, que conocendo a organización como conocemos, seguro, xa lle está dando moitas voltas. Moitísimas grazas. E falou Cristina Cid, e falou moi ben e ademais trae propostas ben acaídas xa para as vindeiras edicións. Así que non nos sabíades ou se cadra así, pero quédanos un premio por entregar que probablemente non poidamos dar, pero sí por entregar. E para iso pedimos que suba a entregar este premio, que é ademais un premio moi importante, porque todo isto, mesmo que se fai sobre as táboas do teatro, mesmo que se fai para que se exhiba nunha pantalla, todo iso é para o factor máis importante, é o factor humano, que é o público. Sodes todas e todos vos, é para o público. Así que este é o premio do público, por tanto, este premio que queda como unha sobremesa, como un caramelo, como un agarimo que queda para o final, e chamamos a Carlos Gurpegui para que suba aquí a entregarlo, que ademais é unha auténtica eminencia, porque é docente, é crítico de cinema, ademais tamén está na Academia Española de Cinematografía, é comentarista na radio, eu que sei, non sei, ten un currículum que a mí non me colle na cabeza. Así que, por favor, un forte, bravo e xenroso bater de palmas para Carlos Gurpegui. Gracias. Sí, así, Adáptase pero ás bueno. persoas, sabes? Sí, é unha pasada que tiñemos os medios técnicos. Isto en Madrid non o tedes, pero Bueno, que hai. no hace falta. Bueno, lo primero, dar la enhorabuena a Óscar Doviso y a todo su equipazo
por ese compromiso de mantener el festival durante todo el año, porque ahora estamos disfrutando de 8 días maravillosos, pero el festival se diseña, se cuida, se invita con las bases todo el año. Poner en valor un festival único que utiliza la comedia como género para reducir las desigualdades en un mundo tan hostil y tan difícil. Un mundo que necesita optar y trabajar la hospitalidad frente a la hostilidad y, por tanto, qué bonita herramienta de trabajo de reducción de desigualdades utilizar la comedia, la empatía y el amor al otro y a la otra para ser mejores. Y desde ahí, acabo mi sermón, entrecomillado, el poner en valor también la dimensión social, cultural y especialmente comunitaria que tiene este festival dentro del marco de los festivales de todo el Estado. Así que un fuerte aplauso, por favor, a Óscar y a todo el equipo por esta forma de trabajar tan bien en comunidad y para la sociedad. Porque lo comunitario, como bien habéis dicho, se enfrenta y crece desde el espectador, la espectadora, la taquilla y el respetable que es el público. Y para ello tenemos también el honor y la suerte de dar el premio del público a mejor cortometraje, ni más ni menos que a El amor de Jesús Martínez Nota. Y estará Jesús, diría Jesús. No, creo que no. No, ¿verdad? Jesús está Jesús está entre nosotros. Él foi o que dixo, amádevos unhas a outras, uns a outros. Él dixo iso precisamente. E nesas estamos. Y dando la nota. La nota. Jesús Martínez Nota. Nota, é como o Gran Lebowski, nota. Moi ben, pois creo que non está. Pero podémoslo resolver cun vídeo deses de agradecemento. Que che parece, Carlos? Vaya. Madre, no es que me enfade, pero es que es la segunda vez esta semana que usted me llama diciéndome que se va a morir. Y no se muere. Es que yo creía que me moría. Y así yo entiendo que usted siente que se va a morir y entonces me llama. Pero es que después no se muere. Y yo cada vez que me llama tengo que liar a Miguel, que lleve él a la niña al colegio y llamar a la oficina y decirles que no voy porque mi madre está en su lecho de muerte y que se va a morir. Y entonces usted no se muere. Entonces yo tengo que decírselo a mi jefe y tengo que decírselo a Miguel y es que ya empiezan a pensar que me estoy riendo de ellos. Pero eso no es culpa mía. No, le voy a decir de quién no es la culpa. Mía. Ni de Miguel, ni de mi jefe. Pero ahora ya estamos todos implicados en esto. De verdad, hija, que no lo hago por molestarte. Que es que me creía que me iba a morir. Sí, claro. O si quieres un... Básicamente son amigas. Es que Pepa Niorte, habéis visto a la gran Pepa Niorte, a la gran Luisa Gabasa, son amigas de hace más de 25 años y la verdad que son dos monstruos que dicen mucho también de la mujer en el cine en todas las etapas de la vida, así que también poner en valor el reconocimiento del talento de estas dos grandes mujeres que representan a toda la comunidad también de grandes actrices que tiene nuestro cine español. Muchas gracias. Moi bo apontamento e xa de paso recollendo, pois tamén pedir que se pula, que se traballe por máis presenza de mulleres en todo o eido audiovisual, en calquera sector. Precisamente hai un premio aquí que ilusiona moito o seu nome, Cre Cruz Risco, que se converteu nunha auténtica pioneira, a primeira muller sonidista de todo o Estado. Por máis sonidistas, por máis guionistas mulleres, por máis directoras, máis actrices que non haxa ningún tipo de problema por cuestión de idade, nin de físico, nin de nada. Así que por máis presenza de mulleres en todos os produtos audiovisuais. Este festival traballa tamén niso. Por iso este festival ten que seguir adiante, camiñando cara ao infinito e moito máis aló. Este festival de curtametraxes de comedia RIR, este festival RIR, que chegará o ano que ven a súa 9ª edición e que, en principio, non estou na comisión para repartir os premios que non veñen recoller, pero nada, que hasta aquí chegamos. Xa vedes que están aí os premios que ben quedan, xa van quedar aí para sempre, porque quedan moi bonitos. Non, pero se lles fará entrega ás persoas, ás gañadoras e gañadores. Por unha banda, parabéns para todas e todos eles, parabéns polo seu traballo e parabéns polos seus premios, tamén aquelas curtas que non levaron premio, tamén parabéns polo seu traballo e agradecemento infinito por ese esforzo que fan constantemente e por deixar agromar esa creatividade tan maravillosa e, sobre todo, parabéns e agradecemento máximo
a este festival Rir, que lle dá a cubillo, e que lle dá forza, e que lle dá pulo a toda esa creatividade que ademais traballa con cousas tan importantes como a risa, que é transformadora, e tamén pola igualdade. Así que, parabéns, agradecemento máximo e infinito. Eu tamén vou dar un agradecemento persoal as inconscientes e descerebradas que decidiron que viñera eu conducir esta gala que desmontei e desordenei completamente. Quero daros parabéns para ese premio tan merecido ao mesmísimo Xosé Lois o Carrabouxo. Forte, bravo e xeneroso bater de palmas. Agradecemento masivo e potente ao mesmísimo Óscar Doviso, director do festival, e no seu nome a todo o equipo que fai posible este festival. Tamén un forte, bravo e xeneroso aplauso para todo ese equipo e para Óscar. As persoas que estiveron pendentes de min e axudándome hoxe durante toda a tarde. Aí temos a Carmen, José, Diego, César, no equipo de técnico, equipo de son, luces, para arriba, para baixo, vídeo de agradecemento, vídeo do outro, micros, todos os micros, espectacular. Forte, bravo e xeneroso bater de palmas para elas e eles. Tamén para Uxía, para Uxía, para Mariana, que entregou o premio de honra, e tamén a Deputación de Ourense e o Concello de Allariz, que fai posible este festival tan importante, tan interesante e tan necesario. E dá boa conta do ben que funciona este festival cando a maior parte, por non dicir a meirande parte, dos negocios e establecementos desta vila, desta maravillosa vila, colaboran e participan con este festival. Así que iso dá boa conta do ben que funciona todo en Allariz e da sinerxia e da boa enerxía que hai, e por iso é tan fermosa esta vila, precisamente por toda esa empatía que desprende esta vila. Ademais de todas as, pois eso que xa dixo antes Óscar, todas as entidades patrocinadoras, os negocios patrocinadores e tamén as especialmente colaboradoras. Agradecemento máximo e, sobre todo, a todas e todos vós que sodes o público, a parte humana máis importante e máis fundamental. Falando de humanidade, por favor, que pare xa o xenocidio en Gaza e lumes nunca máis. Creo que non me falta nada máis, non? Xa non me falta nada máis. Só me falta facerse a ti deputado e xa está. Temos un deputado. Hai un deputado.